Vouvos enseñar a facer unha cousa que estou segurísima de que non vos ides a resistir sin probar a facelo nas vosas casas. Poñemos un puntiño. Marcamos 8 cuadradiños, outro puntiño. Desde este punto 4 para baixo e outros 4 máis para baixo. E agora vímonos para aquí e contamos 10. Despois vímonos ao primeiro punto e contamos 16 hasta baixo. E despois do baixo para aquí contamos 9. Queda unir os puntos. E agora ven cando imos a facer magia. Magia potagia.